Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. Vamos a comenzar logo neste caso, o desenvolvemento das comisións. Neste caso, creo que é de xusticia felicitar ao noso cumpleañeros. Así que, felicidades, Bernardo, por teu cumpleaños. Que coste en acta. Vale, moi ben. Ostras. Bueno, non entremos en detalles. Veña, tranquilos que estamos en el aire. Bueno, nada, dito isto, vamos a comenzar a primeira das comisións que estaba fixada para data da hora, que é a Comisión de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Na mesma, pois consta como punto primeiro, como é habitual, a acta da sesión anterior, que entendo que non hai problema, por lo tanto, que será aprobada. E logo, no punto 2, a aprobación da actualización e rectificación do inventario de bens e dereitos da Diputación Provincial. Quen fala aquí? Claro. A que mesma destes? Bueno, pues nada, gracias, presidente. Creo que non tengo que por aí que aquí. Gracias. Vou falar pouco, entón, que non se me oiga, non pasa nada. Bueno, unha felicitación do señor Bernardo, que leva os 25 ou 35, algo así era, non? Que os leva moi ben, eu xa o felicitei pola mañá, pero bueno, siga usted cumplindo moitos máis. E logo, bueno, exactamente, que sea unha condición boa. E vexo vos a todos e a todas moi ben despois do entroido, debeu ser a troula boa e tranquila, que non vexo caras moi malas. Moi ben, pois, fora bromas, estamos falando de nada máis e nada menos, que creo que infravalorado, pero bueno, 1.871 millóns de euros, deben ser cartos, e o que se trata é o mesmo que fixemos o ano pasado por estas fechas, de aprobar a actualización e rectificación anual do inventario de bens a 31 de decembro do 25, no expediente, que está especialmente completo, por lo menos desde o meu punto de vista, teñen todos toda a documentación necesaria, as valoracións e demais. Simplemente se me advertiu por parte da técnica Laura do Marco, da sección de patrimonio, que hai un erro no apartado de revertibles, que en vez de 41 bens son 43. Por lo demais non vou entrar en detalle porque isto daba para moito, e como teñen todos vostedes a súa disposición, cualquier duda que teñan no que poida contesto eu, e senón, pois, a técnica que fixo o traballo de presentarnos aquí na comisión e logo no pleno. Moi ben. Bueno, vale. Gracias. Pasamos logo ao turno de intervencións. Se vai aquí, empezamos o grupo mixto, non? Boa tarde a todos e a todas. Ninguna pregunta. Nada, vale. Democracia Nacional? Non tampouco. BNG? Nós solamente detectamos unha cousa así que nos chama a atención, ou, bueno, con carácter xeral entendemos que está perfectamente feito dentro das posibilidades, que xa sabemos que os inventarios son complicados de facer, pero chamanos a atención un dato, e é que apenas ten incidencia na parte de valor patrimonial real, non? Pero sí que en inmuebles de rústica, o ano pasado aparecían 379 inmuebles de rústica e este ano aparecen 167. Estamos falando de 100 unidades catastrais menos de rústica, que parece un número bastante significativo en 379 dos que partíamos o ano pasado. Entón, simplemente, se houve alguna incidencia, bueno, por algún relación directa por exemplo, con Valverde, que a Granxa de Valverde en Allariz, pois sei que había problemas, bueno, como pasa sempre con catastro, non? A hora de identificar parcelas e saber onde estaban exactamente e cales eran, pero bueno, sí que é certo que son 100 parcelas, non sei se hai algún tema concreto ou simplemente eso, unha depuración, por así decirlo, de algunhas que non aparecían e finalmente pois serán de baixa por ese motivo. Esa era a aclaración que precisábamos. Gracias. Correcto. E ben, eu non teño dato aquí, pero de cara ao pleno, pois, che darei unha información máis completa. En todo caso,
penso que se trata desas parcelas sobrantes que colindan cas estradas e que se van depurando porque bueno, xa sabedes, cando se fan as obras en vías provinciais quedan trocitos aquí, trocitos ali e iso é o que nos pasa nos concellos tamén, tu terás experiencia, pero en todo caso che darei cumprida información no pleno. Moitas gracias. Menega. O digo, perdón, PSOE. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todos e a todas. Vamos, este é un documento técnico, evidentemente os documentos técnicos que se fan nesta institución suelen ser fantásticos, non hemos sido capaces de ver todo en su profundidad, ahora vamos a reservar voto, pero me imagino que para el pleno no habrá ningún tipo de problema. Muchísimas gracias. Moitas gracias. Bueno, pues entonces votamos sobre o ditamen da mesma. A favor? Os demais entendemos que se reservan o voto, non? Vale. Moción de urxencia non hai. Rogos e preguntas. Teño aquí unha pregunta do Banega, bueno, varias preguntas do Banega por escrito. Vale. Vamos a ver. Bueno, contesto estas ou queren algunha máis personalmente, non? Vale, pois entón contestamos estas. Vale, vamos a ver. Esta é referida as preguntas que teñen é as preguntas cantos horas extras a debe da Deputación Provincial os bombeiros do Consorcio Provincial de Ourense. Queren facer ustedes ou contesto o seu xa? Bueno, si queres leo, Sí, como queira vostede. Cantas horas extra debe da Deputación de Ourense aos bombeiros do Consorcio Provincial de Ourense para o servicio contra incendios, cal é a previsión de pago e cantas horas extras ten feitas o Consorcio. Vale, eu lle contesto por escrito porque é un pouco tedioso dala, pero os datos que me dan, efectivamente, pois son as seguintes. Os membros do consorcio teñen un total de 67 gardas presenciais de 24 horas non fraccionables en horario de 9 horas a 9 da mañá do día seguinte. Non obstante, a estas 67 gardas hai sí que lle restar dúas por asuntos particulares e, por lo tanto, terían que facer un total de 65 gardas efectivas. No ano 25 recolleronse no cuadrante realizado antes da comprobación do convenio do 24 un total de 73 gardas previstas no anterior convenio. Ao longo do 25 estiveron de baixa, a razón é que estiveron de baixa un total de 43 traballadores, en algún momento, evidentemente, non todos, non? Operativos dun total de 72, o que repercute no incremento das horas extraordinarias para cubrir o número de mínimo de efectivos do consorcio, non? E iso é o que explicaría agora. Se quen a seguinte é cal é a previsión de pago. Bueno, pois para proceder ao pago das gardas no 25, hasta o máximo destas 6 previstas, a citada disposición transitoria primeira do convenio debe procederse a intervención a realizar o cálculo das gardas extras efectivamente realizadas por cada un dos traballadores ao longo do pasado ano a maiores de 67. E unha vez realizado o dito cálculo, procederase nos próximos días o seu recoñecemento e pago. Rematamos como é anual, rematamos o 25, veixe as que se fixeron demais e tal, o pago das gardas extras realizadas ao longo do 25 para sustituir aos traballadores con motivo da situación de incapacidade laboral transitoria os reforzos realizados con motivos dos danos catastróficos ocorridos no 25 xa foron recoñecidas e pagadas a todos os traballadores no mes seguinte á súa realización, é dicir, estamos falando de ITES e de os danos catastróficos. E no último punto, cantas horas extras ten feitas o consorcio. Bueno, aquí o que me dan, insisto, todo isto lle pasamos logo despois por escrito, non? Pero bueno, o que me dan é Parque de Verín non estruturais 41, estruturais 3.396, Forza Maior 197,5, total 3.634, Parque de Valdeorras 23 estruturais, 2.870, perdón, non estruturais 23, 2.870 estruturais, Forza Maior 534, total 3.427, Parque do Carballiño, non estruturais 21,5, estruturais 3.372,5, Forza Maior 1.080, total 4.474, e Parque da Limia de Xinzo. Bueno, pois 11 horas non estruturais, 2.500 estruturais, 730 de Forza Maior, total 3.245 horas, vale? Isto é o que hai e o que lle pasamos, o que lle mando a remitir por escrito. Vale. Bueno, se non hai ninguna cosa máis, rematamos a comisión. Vale, queda rematado.
Bueno, pois vamos ca segunda das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Conforme o orden do día establecido, no punto primeiro da mesma, temos a aprobación de acta da sesión anterior, que, como sempre digo, se non hai ninguna obxección, dámola por aprobada por unanimidade. E no punto segundo, temos a fixación de prezos públicos para a prestación do servicio de escolas de verán deportivas 2026, para informar ten a vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Boa tarde. Nada, pois isto trátase de aprobar os prezos públicos para a modalidade esta da escola, das escolas deportivas, das escolas de verán, e son 30 euros como todos os anos, como ano pasado non cambiou nada, 30 euros por semana. Cualquier cousa, xa me decides. Moi ben, moitas gracias. Por intervencións. Como eu sou novo nesta materia, e era preguntar se houve algún cambio en relación ao ano pasado, nin nas bases, nin nos prezos. Igual, aí un minuto. Democracia non, BNG non, PSOE non. Bueno, vale, entonces votamos, non? Ben, por favor. Toni, mira, votai tamén, non vedes isto, non hai cambio ningún. Perdón. Estaba notando. Ben, sí, ben. Ben, gracias. No punto 3 temos a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal do Servicio de Recollida de Animais abandonado da Diputación Provincial de Ourense. Tamén ten a palabra Marta Novo. Bueno, pois aquí trátase de modificar a ordenanza da recollida dos animais abandonados e basicamente o máis importante que modifica é o sistema de pagamento de liquidación, que estaba en autoliquidación e ben redactado no artigo 15 e vais a cambiar a liquidación porque en régimen de autoliquidación pois hai certos problemas para poder facelo e os propios traballadores das canceiras, entón pois decidimos volver ao régimen de liquidación. Xa sei que me vades a decir que en outros lugares da Deputación se aprobou precisamente o contrario, o régimen de autoliquidación, porque, bueno, aí parece que é un pouco máis sinxelo, pero aquí temos unha queixa tanto dos usuarios como dos propios traballadores, entonces vamos a retroceder e volver ao régimen de liquidación que bueno, que como se está facendo agora mismo igualmente, aínda que non estaba na ordenanza. Despois, no artigo 5, creo que cámbiase tamén, bueno, algunhas cuestións de redacción, non, relacionadas un pouco coas tarifas, non, que se hai máis dun animal, pois parecía entender que se cobraba 50 euros por animal e é 50 euros en total por a recollida, e despois tamén se quita o do réxime de se é en adopción, pois obviamente, se sabes que hai un precio que hai que pagar por días na canceira, se se vai a ser en adopción, pois é lógico que a persona que vai a adoptar non vai a pagar ese diñeiro. Entón, xa non se estaba facendo, pero agora que se modifica a ordenanza, pois aproveitamos para regularizar isto. Pois moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Non, o Grupo Mixto non, Democracia non, tampouco, BNG tampouco, PSOE. Boas tardes. Pido perdón de inicio porque son de ciencias, entonces nas redacciones a veces non me adapto ben. Fala en algún momento de que dependendo se o dono, se os cans son do mismo dono, que só se lle cobra un viaxe, vale? Se o can ten dono non é un can abandonado. Non, pero a veces non é, se se vai a recoller un animal por o que sea, Sí. que pode ocurrir que teñan dono. Se se vai a un sitio a recoller un animal porque o quere entregar. Vale, entón se refiere exclusivamente a aqueles animales que teñen dono e que se van a recoller. Sí. Pero despois o señor xa non nos pode ir a recoller, entendo. Logo, bueno, tense dado caso de que algún decide volver atrás, no lógico non é eso. Vale, sí, non me refiero porque son problemas de redacción O que que pasa é que o que parecía indicar aquí é que se cobraban, se eran 2 animales, pois 50 euros por cada un, e o que se cobra 50 euros por o viaxe, o único que se cambia neste caso. Vale, entonces recolles os animales e Levas. os levas para ali. Vale, entendo. Entonces, se é o do mismo dono, se lle Que quedan cobra... ali. Vale, entonces, quero decir que se recollen animales porque o señor non se pode facer cargo deles. Vale, perfecto. Aclarado, muchísimas gracias. Vale. Bernardo. Estou aquí por aclarar, Un momento. pola vivencia, non, digamos, porque isto xestiono eu no Concello e ás veces me collo os animales directamente por todos a Diputación. Hai distintas vicisitudes. Sí, Poden ser animais que aparezan que incluso
se recollen por parte do Concello, que se entregan á canceira da Deputación, e despois o que aparece dono, ás veces enchipados e ás veces non enchipados, porque se poden dar as dos circunstancias de que finalmente teñan dono, e pode ser esa circunstancia, que normalmente mediante un informe de servizos sociais, efectivamente, porque non pode a persoa que o tenedor do can, por así decirlo, o propietario, ese can está perfectamente identificado, ten todos os parámetros, pero resulta que por cambios nas circunstancias familiares non pode continuar ese animal ao cargo desa persoa, e entonces cando se faría esta recollida e si que se paga unha tasa, ou simplemente, efectivamente, poden ser animais que aparecen abandonados, que non hai forma de localizar o propietario, porque nin ten chip, nin a través da páxina que se publica habitualmente por parte de colaboradores da Diputación para que podan volver a retrotraer o can, se así fora, non aparece propietario, non? Entón, eu o que quero entender, e que o que así é que se van a recoller dous cas, sexa ben porque fan entrega, ben porque os cas aparecen soltos en Allariz, o que lle van cobrar a ese propietario, tanto que os animais aparecen soltos como que van a unha vivenda a buscalos, son 50 euros, porque o que lle cobran nese caso é a viaxe. E despois, se fora outra cousa, o que lle cobrarían a parte xa sería o enchipado, o tratamento, etc, de cada un dos animais. É un pouco aí a idea. Sí, sí, sí. Vamos a ver, os cans en este país hasta ahora solo, bueno, a partir de unha fecha, solo son cans que teñen propietarios e teñen microchip, porque eso está, si non, como lle devolves un can ao señor, si non pode demostrar que é o dono do can, porque chamar un can e que te veña, eso nos pasa a calquera. Supoño que podes isto queda máis clara a cousa, queda máis clara a todos. Entonces nada, no que o que facemos é a aprobación esta inicial. Eu creo que as modificacións que se fan son acaídas para o servicio e nada máis. Entonces, si es parece, votamos, non? A favor da modificación? Vale. Entendo que o Partido Socialista está, non? Vale. Abstención do PSOE. Vale. Moción de urxencia non hai. E rogos e preguntas tamén teño unhas preguntas do BNG. Se hai algunha antes oral que facer, se non, ou se non contesto estas. Sí. Claro, o mércoles 5 de fevereiro saían publicadas no BOE para estarse admitidos excluídos solicitantes de 39 plazas ofertadas pola Diputación de Ourense, entre as 2 plazas de portería. Entón, as preguntas serían cantas plazas de portería existen na Diputación de Ourense, cantas están cobertas, como se distribúen por centros, se entende, de traballo, onde se van a destinar as novas plazas de portería, cal foi o criterio para constituir os tribunais de selección para as plazas ofertadas. E aí, esta última pregunta sobre todo ven a colación do que temos xa asinado varias veces na BPT, non? Que un pouco a idea era reducir estas plazas, digamos, de persoal non técnico, non? Vamos a decirlo así, e levar esa, sí, eso é o que eu teño entendido. No, despois é. E crear novas plazas, esas plazas destinadas ao persoal técnico en funcións que sí que en moitos casos se nos traslada que non hai, bueno, nós tamén o visibilizamos, non? Que non hai persoal suficiente para levar adiante esas tareas máis complexas, digamos, de apoio sobre todo aos concellos da provincia. Nada máis. Moi ben, bueno, pois aquí vamos a terminar con outro dos grandes mitos que existen nesta Diputación sobre o número de plazas de porteiros. Ustedes apostarían que habería 150, 200. Non, pois mire, só hai 19 plazas. 19 plazas. Das cales, pois efectivamente están cubertas 15, vale? Están 4 vacantes e temos un interino ocupando esa plaza, vale? Pero ademais 19 plazas para qué? Para o propio Pazo Provincial, que lóxicamente presta servicio mañá e tarde, por tanto necesita 2 turnos de persoas, para o Centro Cultural Marco Valcárcel, que abre mañá e tarde, por tanto presta os seus servicios, para o Teatro Principal e para o Pazo de Deportes Paco Paz, o cual eu creo que a mí me parece incluso poucas. Para 4 centros de traballo e para abrir e ter doble turno de traballo tendo que hai aquí. Entonces, bueno, pois evidentemente isto é o que hai. A onde se van a destinar as plazas? Pois a estes 4 centros de traballo onde faga falta, lóxicamente, en función das necesidades que haxen cada un diles, pois lógicamente van a destinar a este centro de traballo. Son 2 plazas para
para cubrir bueno, as vacantes que hai. Que non se cubren todas. En canto á regulación dos tribunais, pois nada, ben recollida na base octava da convocatoria que di efectivamente o que, literalmente o que a normativa aplicable, etc. A normativa aplicable para a constitución dos tribunales. Se quere leolla, pero é farragosa, por tanto, lle remito a explicación escrita, evidentemente é fundamentada legalmente. Como está previsto que reducir este tipo de prazas e aumentar as prazas de técnicos? As prazas de porteiro que se están convocando son prazas que quedan vacantes, e nin todas. Xa digo, creo que son bastante axustadas, quedan vacantes por xubilación e de momento pois é o que estamos facendo. Tamén indicar que nos últimos anos teñense creado tanto prazas de técnicos como de administrativos a cubrir fundamentalmente por promoción interna, reforzando deste modo o proceso de tecnificación das plazas creadas, pero creo que a cantidade delas que hai, insisto, e a disposición das mismas pois termina con calquera dos mitos que se planteaban aquí nesta Diputación. Bueno, alguna cousa máis? Non? Pois xa está, terminamos a comisión. Bueno, vamos pois ca terceira das comisións previstas para o día de hoxe, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Conforme o orden do día previsto para o desenvolvemento da mesma, no punto primeiro temos, como é habitual, a aprobación da acta anterior, que tamén, como é habitual, se non hai ningunha alegación, quedaría aprobada por unanimidade. No punto segundo, teríamos a aprobación inicial do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais da Diputación Provincial de Ourense para o exercicio 26. Plan Cooperou 26. Ten a palabra Patricia Torres. Grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois neste caso, unha vez que xa se abre o plazo de adhesións dos concellos, pois traemos aquí o que pois a relación de obras e tamén o que corresponde á parte da amortización de débeda ou de gasto corrente de cada un dos concellos. Hai que si cada un pois foi poñendo no que mellor consideraba e algunhas persoas pois optaron por amortizar débeda, outros para gasto corrente, incluso, bueno, actividades culturais e demais. E, claro, lóxicamente a maior parte vai en obras, en inversión, que o mínimo que se establecía na orde era o 40%. E despois, a maiores, bueno, aparece que hai dous concellos que presentáronse fora de prazo, que foi o Concello de Xunqueira da Ambía, alegando, bueno, neste caso unha baixa médica, entendo que da secretaria, entendí. Sí, da secretaria interventora, sí. E por outro lado, o Concello da Merca, que, bueno, dificultades para poder concretar a aportación municipal que iban a facer o plan. Entón,
sería positivo intentar pois entendelo e que non queden sin o plan de cooperación estes dous concellos, porque nos podría pasar a calquera e entendo que, bueno, hai que ser solidarios e ao final estes cartos xa lle correspondían a eles. Así que, bueno, pola miña parte nada máis, espero que o comprendades e que podamos facer esa excepción. Muy ben, perfecto. Boa tarde, sin preguntas. Nada, sin preguntas. Muy ben. Democracia? Tampouco. Benega. Nada, pola nosa banda entendemos que os concellos efectivamente cada un tomou a decisión que considera oportuna e en canto a estes dous concellos, pois nada, habrá que decir que para a próxima estén máis atentos, pero bueno, habrá que efectivamente ser comprensivos porque tamén nos pode pasar a outros. Muy ben, moitas gracias. PSOE? Sí, autonomía municipal, vamos a votar a favor. Muy ben. O punto máis importante probablemente do mandato é importante era o de unanimidade, así que veña, votamos. Unanimidade. Muy ben. A favor. Sí, moitas gracias. Muy ben. Perfecto, pois vamos co punto terceiro, que é a finalización da asunción pola Diputación Provincial de Ourense da prestación dos servicios mínimos obrigatorio competencia do Concello de Os Blancos. Ten a palabra Marta Novo. Bueno, pois aquí, como vedes, tocaría, non? Renovar a dispensa que ten o Concello dos Blancos no mes de marzo de 2026. Entón, aprobouse casi fai 2 anos xa e, bueno, pois habría que tomar unha decisión no seu momento, non? Aquí, neste caso, o alcalde ou a corporación, o Concello, nun primeiro momento mandou, bueno, solicitou que non estaba disposto a finalizar a dispensa, que non quería continuar, e nun primeiro momento pois solicitou, xa poñendo en antecedente todo, non? Explicovos un poquinho, logo se tedes dudas, pois contestamos. O que el propoñía era finalizar a dispensa e que nos quedásemos nós aquí con 2 traballadores que podían desempeñar tarefas que fosen comuns á Deputación e ao Concello, non? Solicitouse un informe á secretaria, o secretario obviamente non o ve, porque, bueno, finalizar a dispensa para unha serie de servizos que se prestaban, que era abastecemento, saneamento e a iluminación, pois os traballadores que estaban destinados a eses servizos se terían que ir co final da dispensa. O seu Concello, pois, eso era, bueno, a decisión ou o legal, non? A argumentación legal que propón o secretario. Comunicouselle o Concello e decidiu igualmente solicitar o final da dispensa xa con o que lle corresponde, que é finalizar a dispensa e levarse os traballadores outra vez de volta ao Concello. E é un pouco o que traemos así a modo resumen, o que traemos a este pleno do mes de febreiro, porque a dispensa, como vos digo, terminaba no mes de marzo e bueno, xa estaríamos fora de prazo. Así que cualquier duda que tiñades ou o que sea, pois encantada de responder. Moitas gracias. Turno de intervencións, Grupo Mixto non, Democracia non, Benega. Nos, bueno, ahora Marta máis ou menos nos aclarou xa un pouco o tema. A verdade é que eu, se é así, conseguiron sanear as contas en 2 anos, eu quero darles parabéns ao Concello dos Blancos, porque, sinceramente, tal e como nos chegar aquí fai 2 anos, recordámonos ben, porque todos tuvemos a oportunidade de analizalas, a cousa estaba complexa, vamos a decirlo así suavemente, non tiña a súa dificultade, pero, bueno, se eles agora son quen de camiñar pola súa banda, sin necesitar a colaboración da Deputación, pois alégrome no sentido económico que eso significa e o Gallá non precisen máis desa colaboración por parte da Deputación Provincial daquelas, pero bueno, unha das cosas que iba a preguntar, pero agora xa non ten sentido, é se cumpriran aqueles acordos que se trasladaran de que iban a ter que incrementar unha serie de impostos a raíz precisamente de buscar o saneamento das arcas municipais, pero tamén é certo que non vou a preguntarlo porque a Diputación ahora mismo queda fora e non ten maior interés, entre comillas, para nós como Diputación Provincial. Por lo tanto, pois nada, con todas as cautelas, alegarnos de que isto se xa... Vamos, Moitas gracias.
PSOE. Sí, un poquinho na línea que expuso Bernardo tamén nos ofrece unhas certas dudas a ver como vai salir isto. E ya, a única pregunta que tiñamos así, aparte do que das aclaracións que fixo Marta, foi que vemos que hai unha plaza de coordinador de servicios, que era, bueno, que nos sorprende que nun concello tan pequeno como pode ser o Blancos tiña unha plaza de coordinador de servicios, pero entendo que esa plaza de coordinador de servicios revirte outra vez no propio concello que é no concello, é así. Vale, simplemente era esa pregunta, porque me parece un coordinador de servicios nun concello tan cativo como é o dos Blancos, o sea, cativo, como somos todos, ¿no? Pero bueno, a maioría. Pero que me sorprende que figure esa plaza, e, bueno, en todo caso, reverte para o Concello. Bueno, temos as nosas dúdas, vamos a fazer unha reserva de voto para o pleno, pero, bueno, temos as nosas certas dúdas de como vai salir a cousa. A intervención, que Eu, por aclarar, os traballadores serán 5, ahora un xa está xubilado, seguirían 4, e a nós, tanto para os dous, resposto a nós o que fago o Concello a partir de agora, el sabrá, non? O que di é que vai a ser capaz de levar a súa débeda que obviamente non ten pagada, iso é lógico, como pola súa conta, e nós, ao final, tampouco, como decimos aquí moitas veces, autonomía municipal, non? Cada un, ahora mismo, nos deixamos de prestar ese servizo e o único que podemos facer é mandarlle os traballadores e bueno, que el ten que buscarse, digamos, pois as solucións por outro lado, ou como sexa. Moi ben, ninguna intervención máis, non? Bueno, pues votamos logo dictaminar esta finalización. A favor? Os demais abstéñense. Vale. Moi ben. No punto 4 temos a moción do BNG para a execución da A56 e rematar co illamento do interior. Sí, quen defende a moción esta? Sí, Bernardo. Bueno, vou dar lectura prácticamente aos puntos que se propoñen de acordo, porque a verdade é que é sabido de todos que a problemática, eu que son de Lugo, pois levo 24 anos xa agardando esa autovía, e vas a facer xa vai boa e aínda estamos á espera. Bueno, a parte alternativa que hai agora mesmo por Chantada é prácticamente inviable, as cousas como son, e a outra que vai por Monforte pues, tamén é bastante complexa, o cual pues parece que debería en algún momento de darse esta estrada por rematada, non? Por lo tanto, os puntos de acordo, como ben dicía, son instar o Goberno do Estado a rematar a autovía 56 Ourense-Lugo na súa configuración como autovía de altas prestacións, descartando a súa conversión no simple corredor, e aprobar con carácter inmediato un calendario público concreto e vinculante de execución de todos os treitos pendentes, consignando nos orzamentos xerais do Estado as partidas económicas suficientes para garantir a súa finalización no menor prazo posible. Segundo, instar a Xunta de Galiza a exercer unha defensa firme e activa desta infraestructura frente ao Goberno do Estado, intensificando as xestións políticas e institucionais necesarias. E terceiro, instar a Deputación Provincial de Ourense a liderar un fronte común cos concellos da provincia afectados polo trazado, promovendo accións conxuntas de reivindicación institucional, exixir o cumprimento dos compromisos adquiridos, así como trasladar formalmente estes acordos ao Ministerio de Transportes, a Xunta de Galiza, ao Parlamento de Galiza e aos grupos parlamentarios galegos no Congreso e no Senado. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións. Empezamos polo Grupo Mixto, non? Democracia? Non? PSOE? Sí. Vamos a ver, nós vamos a estar basicamente de acordo ca moción que nos trae o BNG aquí. Si é verdad que faceremos algunhas matizacións no plenario, e si é verdad que, bueno, que hai, bueno, que se nos aclarará no seu momento, que se entende por fronte común e que se entende por accións consultas de reivindicación. Pero, en todo caso, nós estamos totalmente de acordo co fondo da cuestión e vamos a apoiar no pleno esta moción e, bueno, faceremos os nosos matices e as nosas incorporacións a esta propia moción. Moi ben, moitas gracias. Por a nosa parte, a nosa Seone. Boa tarde a todos. Nós daremos outra volta máis. Moi ben, pero tampouco somos dudos. Sobre todo tú, Manolo, non?
Sobre todo tú, que te resultas afectado claramente. Moi ben, pois nada, creo que aquí non hai ningún tanto dese a favor ahora mismo. A ver, vamos a, por favor, vamos a votar, porque temos que dictaminala. A favor, o grupo propoñente e os demais reserva de voto, pero creo que claramente positivo. Vale. No punto 6, 5, perdón. Moción do Grupo Socialista para a adopción dun plan de choque de infraestructuras para os sistemas de asistencia aos concellos afectados polas inundacións. Sí, bueno, o argumentario o tendes aí na propia moción, voume referir simplemente aos puntos de acordo. Creo que, bueno, se no Brao falábamos dunha vaga de lumes, agora falamos desta enxentas que hai sobre todo en, bueno, moitas zonas. Nos focalizamos un pouco na comarca de Limia, pero é extensible a moitas partes da provincia de Ourense, e creo que, bueno, que as institucións teñen que estar á altura das circunstancias e apoiar os concellos pequenos para digamos, solucionar estas averías, e reparar estas infraestructuras, sobre todo viarias, que estamos sufrindo a maioría dos concellos. Entón, paso a ler os puntos de acordo. O primeiro, que a Deputación de Ourense aprobe e execute un plan de choque de inspección, reparación e condicionamento das infraestructuras viarias provinciais afectadas polas inundacións de 2026 na comarca da Limia, así como nas demais zonas da provincia que resultasen afectadas cunha dotación orzamentaria específica e suficiente. O segundo punto, que a Deputación de Ourense habilite unha línea de axuda extraordinaria destinada aos concellos da comarca da Limia e demais municipios da provincia que resultasen afectados polas inundacións de 2026 para a reparación das infraestructuras municipais dañadas con tramitación simplificada, criterios obxectivos de concesión e asistencia técnica e xurídica directa da propia Corporación Provincial para facilitar a xestión dos expedientes, a solicitude de axudas autonómicas e estatais e a tramitación das reclamacións de danos que procedan. E terceiro, instar a Xunta de Galicia, a través da Consellería Medio Rural, que habilite con carácter urxente unha línea de axudas dirixidas aos titulares de explotacións agrícolas e gandeiras da comarca da Limia e demais zonas da provincia que resultasen afectadas para compensar os danos causados no sector pola situación derivada das precipitacións extraordinarias registradas durante as últimas semanas. Mais nada. Moi ben. Turno de intervencións. Considero que é unha moción con ánimo constructivo, pero tamén me gustaría saber se o Partido Socialista ten algunha idea de onde sacar o diñeiro para o plan de choque, en canto valoralo. Sería interesante porque ao ser constructiva todos podríamos ter algunha idea en relación ao financiamento desta proposta. Moi ben, moitas gracias. Democracia? Non? Venga. Un apuntamento que teria que ver co punto terceiro da moción. Hoxe chegou nos os concellos unha petición por parte de subdelegación do goberno de facer unha avaliación de danos. Incluso, bueno, aí a propia Diputación, do que puiden entender, podería adquirirse os danos que se materializaron nas infraestructuras. Pero é que é complicado, porque máis alá de grandes danos, cando me refiro a grandes danos, por exemplo, foi o que aconteceu outro día na estrada da propia Deputación Provincial, non? Que se veu abaixo, o que temos, eu creo que na maioría dos casos son fonchancas as gallas, non? Que non é que se che fundira unha estrada, nin que se che fora unha ponte, senón que resulta que tes as estradas agora que parecen, en algúns casos, un campo de minas, nunca mellor dito, non? Que non sabes exactamente xa o que hai que facer nelas, porque hai incluso tanto que bachear que ás veces dices, bueno, pois isto vai ter que acabar en vego completo ou a ver como facemos. Entón, eu creo que aí pois habería que mirar a través dos propios servizos da Deputación estas axudas, bueno, pois, por un lado, porque as do Estado que me nin hoxe pola mañá así a grandes rasgos non van permitir eses pequenos avanxos, porque xa fala bueno, realmente de daños severos, non, creo que non vai a permitirlo, pero bueno, ver se somos quen de compatibilizar, porque efectivamente isto vai ser un efecto moi pernicioso para as arcas dos concellos, que temos, como ben sabemos todos, infinitos núcleos, co conseguinte, infinitos estradas, e iso, lóxicamente, pois ten unha afección máis alá do que é habitual xa todos os anos, porque todos os anos chove, todos os anos temos averías, pero este ano pois, bueno, pasou eu algún veciño que me decía que tiña baches na súa estrada, e dicía, home, vai dar unha volta pola 52,
e despois falamos, porque os nosos casi eran irrisorios comparados cos das estradas de afección estatal, non? Que a verdade é que ibas por eles e algunhas veces incluso pasabas un pouco de medo. Entón, bueno, eu creo que aí, a raíz desta moción, habría que ver un pouco como efectivamente enfocar o tema para ver como damos feito, porque xa digo, en moitos casos non vai ser o tema de arranxar unha estrada porque se caeron a ponte, que pode ser algo puntual, pero si estes danos que en pequenas cantidades suman moito. Non sei se consigo trasladar un pouco o sentido da reflexión. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, o que decíades referente ás axudas do Estado, efectivamente, supoñen o 50%, pero hai que ver exactamente que o que cae. E o presidente xa anunciou a semana pasada que se estudiaba desde a Diputación, e lóxicamente de acordo aos grupos, estudiar axudas para colaborar cos concellos, pero bueno, hai que definir. O que está claro é que a Diputación non vai poder poñer o 50% restante que pon o goberno, porque son cantidades moi grandes. Teremos que axudar entre todas as administracións a ver como se pode facer. O que si é certo é que lle preguntei a algún concello dos que foron afectados por incendios e dinme que eles aínda non recibiron ningunha axuda do Estado. Entonces, claro, si se habilitan axudas por o valor do 50%, que está moi ben, estuveron moi rápidos e hai que reconocerlo, pero se non chegan, non podemos ter as carreteras eternamente, por lo menos as carreteras que son os quizáis os maiores danos que temos, sin arranxar, non? Ou pendentes de que eles nos resolvan para poder contratar e demais. Entón, eu creo que hai que ou falar con eles, ou tamén ao mellor instar a eles a que sexan máis áxiles, ou a que podan axudar de outra maneira, ou que podan incluso ter en conta eses danos, como comenta Bernardo, porque eu teño algunha carretera que parece que caeron meteoritos. Eu non sei que pasou, pero está aquelo perdido. E despois outra cousa, que creo que a moción centrase demasiado na Limia, e na Limia, efectivamente, hai zonas de, bueno, no punto 1 falades da Limia, é dicir, a Limia efectivamente está moi afectada porque o nivel freático é diferente, non? Pero sobre todo que son as parcelas privadas, pero en infraestructuras eu creo que todos os concellos temos moitísimos danos, entón eu igual intentaría modificar e ter en conta que hai moitísimos concellos porque houve moitísimos fenómenos atmosféricos e afectaron a todos os municipios. Eles, por as características de solo que teñen, quizáis máis as explotacións ganadeiras, pero en canto a infraestructuras eu creo que estamos todos bastante compensados en canto a daños. De momento nada máis, gracias. Pois, moitas gracias. Seu turno. Sí, dos ou tres matices. Vamos a ver, cando faguemos o punto de resolución, poñemos o incremento de afectaduras viarias provinciales na comarca Limia, así como nas demais zonas da provincia que resultasen afectadas. É dicir, si realmente a Limia é un pouco, digamos, máis escandaloso, porque o nivel freático, como ben dis tú, estaba o enchente por arriba das estradas, os daños probablemente sean superiores, pero nós ampliamos o que é toda a moción as infraestructuras todas que hai na provincia. Con respecto ao que comentaba o compañeiro de que decía de cuantificar, claro, primeiro hai que ver a demanda que fan os concellos, sea nesta casa ou donde sea, do daño das infraestructuras. Generalmente todos estamos ainda evaluando económicamente eses danos. Tamén me consta que o servicio da Diputación, neste caso, Viaxe e Obra da Diputación, nas propias estradas da Diputación está actuando o antes posible, pero, bueno, realmente isto leva un tempo, e o que pedimos na moción é totalmente constructiva, é que se actúe, por suposto, e despois que os concellos fagan as súas achegas sobre os danos nas infraestructuras viarias, agora no momento que vais, que parece ser que este fin de semana vai vir un solo espenio, saben? Esperamos que vaise xa o tema. Entón, unha vez que fagamos esa evaluación de daños, realmente non se van a cometer todos os daños, porque hai uns daños, como dicía ben Bernardo, que ao mellor son pequenos danos, que non son, digamos, unhas grandes, pois non cae unha ponte, ou non cae un muro, ou non cae tal, pero si pequenos danos que sumados todos son os concellos económicamente nos vai lastrar. Entón, que os concellos fagan esas achegas de demandas á Diputación, e a Diputación se xa capaz, se non todo, por menos crear unha línea nesta próxima modificación que se fará en marzo ou abril, supoño, donde se pode incorporar algo para atender estas demandas que fagan os propios concellos nestas infraestructuras. E depois tamén ampliamos, básicamente, como decías tú, ao sector primario, ao sector sobre todo agrícola, de que a propia Xunta de Galicia, a través de Mi Rural, faga unha línea tamén de axuda ao sector primario que tamén a vai necesitar. Vale, sí.
quero pôr en valor o agroseguro, que é unha liña de axudas que hai por parte do Estado para financiar precisamente estas situacións catastróficas no ámbito rural, que debemos potencialo e ao mellor debíamos tamén instar nesta moción a que o Estado precisamente incremente estas liñas de axuda, de subvencións. Moi ben, moitas gracias por a súa aportación. Alguén máis? Democracia non? No. Venga. Simplemente que vai ser complicado. O que vexo polos danos que temos no noso Concello van ser complicados de evaluar porque en moitos casos, xa digo, non é un dano continuo unha estrada que se che foi e despois é verdade que os concellos temos un problema e eu son o primeiro en recoñecelo co tema das cunetas, non? As cunetas son fundamentais para as estradas, como tampouco é o que máis se ve, parece que as vamos deixando e ao mellor facendo unha inversión potente en cunetas afogamos moitos cartos despois en mantemento, non? Mais alá que comentaba o compañeiro Democracia Orensana, efectivamente os romanos onde invertían era na parte do macadam, non? Na parte de abaixo, e iso facía que as estradas foran moi resistentes, e hoxe, iso como non se ve, pois vamos un pouco polo ar. Pero bueno, a ver como se solventa, porque eu do que li no tema do Estado, xa di claramente que, por exemplo, as intervencións que fagamos con medios propios non van a ser subvencionables, que teñen que ser algo baixo contrato, bueno, que tería un procedimento que semella que vai ser non para curto prazo, non? Sino para medio e longo prazo e nós non podemos estar cas estradas aburatadas sen edil, que evidentemente non é posible que nós algunha roda xa vamos a ter que pagar, así de claro, digo. Moitas gracias. Noticia, sí. Sí, ademais é que o prazo que deu neste caso a súa delegación é ata o 6 de marzo, é dicir, eu creo que é un plazo bastante corto, tendo en conta que teñen que vir técnicos a facer a valoracións en diferentes infraestructuras, non? Eu, por exemplo, si que hai unha carretera que me repisou, eu teño a pechada, a mellor teñen que vir a valorar técnicamente se eso con pavimentar é suficiente porque houve simplemente un aplome de terreo e está todo en bo estado ou hai que refacer muro, entonces eu creo que deron moi pouco tempo, igual tamén non viña mal que fixeran o mellor algún tipo de videoconferencia para todos os concellos, explicando un pouco as liñas, e así salíamos un pouco de dudas con respecto ao que comenta Bernardo. E con respecto ao tema que decías da Diputación, que iba a decir antes na intervención, efectivamente, a Brigada de Obras e Servicios está traballando, non parou de traballar, a min constame que a min veuse unha carretera provincial e viñeron ali rapidamente e aos 4 ou 5 días estaba o muro reposto, é dicir, que están facendo un traballo excepcional e hai que reconocelo, é dicir, que no que é a parte provincial, lóxicamente non van vir a atender as nosas necesidades cando tamén teñan hai aquí outras, pero o traballo é excepcional e quería tamén poñerlo de manifesto. Bueno, nada, bueno, isto xa decidiremos, evidentemente sabemos que vamos a ter a modificación como é normal, ainda non se nos deu, está a punto de dársenos a cantidade de peche, por lo tanto, que podemos dispoñer, veremos as obrigas que hai, pero eu creo que aquí sí que apelaría máis a cada un poder facer o que queira, podemos facer unha cousa e repartilo ou poñer un fondo, que eu creo que por moito que poñamos, eu sempre digo o mismo, 10.000 euros para un concello son 100.000, 1 millón para a Diputación, 920.000. Boten as contas, a ver que famos con 10.000 euros e que é 1 millón, se por 2, 3 millóns e tal, e sacas ao fondo que repartamos dos concellos, pois non temos eso. Entón eu creo que é máis adecuado, pero falámoslo, eu creo que é máis adecuado que darle a maior cantidad de diñeiro que podemos aos concellos e cada un concello que priorice conforme sexa, non? Porque andar facendo fondos específicos para facer solicitudes e facer valoracións, eu creo que é a esencia deso. Oye, pois que lle toque. Outra cousa aquí era o dos incendios, que había un dato objetivo, non? Que hectáreas queimadas, tal, outros que non, tuvemos suerte que non nos afectou para nada e non íbamos a entrar no mesmo saco, evidentemente, uns cautros, pero aquí as carreteras estropearnos a todo o mundo, máis ou menos están todas estropeadas, un pudo ter unha desgracia maior que a outro, pero todo o mundo estamos nas mesmas. Eu, desde logo, sería máis partidario de incrementar as cantidades, bueno, de que que se poderá fazer aquí este fondo, que pode ser absolutamente pequeno, cativo, non? O metamos na cantidad que se dio aos concellos e cada un que destine, pois, a asfaltar os camiños ou arreglar un muro ou fazer o que queira. É a opinión que entre todos decidiremos, vale? Bueno, vamos a votación.
Dictamen a favor. Os demais reservamos o voto, non? Moi ben. Non. Moi ben. Sí. Mira, simplemente, non sei se como pregunto ou como vogo, é o tema da Comisión dos Lumes que non a damos sacado de diante. E, bueno, si que a xente pregunta, eu creo que tiñamos xa que poñernos, o sea, a data eu non ten que sair de xe, o sea, ni moito menos, pero, bueno, si que de cara ao luns, para poder xa, bueno, aí sabemos que se convocaran, que despois, porque houber aí un tema de como era a fórmula tal, pero bueno, creo que sí que xa estamos no mes de febreiro e non debemos de deixalo adiar máis. Vale. Bueno, neste caso, a primeira comisión que houbo, a única portavoz que fun eu. Por demais non estivestes. Eu despois tuve en caso de ausentarme por motivos persoais, quedou no meu lugar outro compañeiro e dixeronme que a partir de irme eu que xa houve un descontrol e que dixestes que este non era o modelo, que non era o sistema, que entonces eu non sei cal era o sistema, porque que se quedou, falamos de valorarnos primeiro, dixestes que non, que mellor que viñera a xente, que a xente expuxera as súas propostas, e foi o que se fixo. A xente foi ali, cada un falou un pouquiño e a idea era despois tomar nota daquelas propostas comuns, porque casi todas eran comuns, o que todo o mundo falaba o mismo, de que había que limpar as faixas secundarias, que todo o mundo falaba o mismo. Entonces, a min o que me trasladan é que ese formato non funciona e que é mellor que para eso deixar de facer cancelar as mesas. Dixo, eu falei co presidente. O sea, foi a min foi o que me trasladaron naquel momento e ao presidente tamén lle trasladaron o mismo. Entonces, automáticamente, pues nós, bueno, se non estaban conformes, decidimos cancelalas, dimoslle traslado, neste caso, aos voceiros, no grupo de voceiros, e así foi. É dicir, nós non temos ningún problema, que incluso se falou que se avaliara un técnico ao respecto, por eso se lle deu, neste caso, a persona que leva emerxencias para que faga, lóxicamente, pues, un resumo un pouco de todo, porque hai propostas que se acotaron as 2 páxinas que exigíamos, pero hai xente que mandou 20 e pico páginas. Entonces, bueno, pues ten que revisar todo con calma. Eu non estuve cando foi todo este descontrol que houve despois, eu non estaba, pero hasta que eu estuve, a xente falaba e casi todos coincidían un pouco nos mesmos parámetros. Eu fume e xa me empezaron a dicir que non descontrol, que non valía para nada eso, e foi un pouco o que se nos trasladou e por eso decidimos pois cancelar e facer de outra maneira, entonces. Eu rapidamente, eu estuve ali, eu creo que o descontrol será previo no momento por varios motivos, non? Digo, sempre con ánimo de aportar. Creo que non se pode ir a unha comisión onde haxa 45 personas que falen 10 minutos aportando cuestións. Se iso se houbera realizado un documento previo onde recolleran as inquedanzas que os grupos xa meses atrás, por exemplo, aportamos, igual que colectivos, eu penso que se houbera avanzado moitísimo. E despois tamén a cuestión é que non había ningún técnico para recoller o que ali se estaba dicindo. Entón, quero dicir, quen recolleu aquilo? Porque ti tiveches que marchar, pero Chemi tampouco iba a recoller as aportacións de todas as persoas que falaron ali, que era moito que había que facer. Quer dicir, o normal é que houbera un traballador ou un responsable que te levantaron como unha ata da comisión para que despois puderan, tal caso, pois poñer en armonía as peticións ou polo menos debatiras. Eu creo que o debido, e o que entendo que o compañero Benegá tamén pide, que foi o que pedimos, e eu fui o primeiro en pedilo, é que se xuntaran as peticións e se debatiran por bloques as cuestións que tíamos común. Por exemplo, que ti dis das franxas secundarias, ou incluso instar a mudar a normativa autonómica neste eido, porque realmente é o que cumpre fora das axudas, etc. Porque vai haber cuestións que son divergentes, pero creo que o que ali fomos facer había unha unanimidade que foi perder o tempo. Entón, digo, non sei se quer dicir. Sí. Bueno, boa tarde, non tarde nada. A ver, coincido con Diego no que se falou na organización. É certo que no momento que se foi Patricia, Chemi non actuou como coordinador. El traía unha proposta, igual que moitos outros do seu concello, pero que se transmitiu nesa mesa
non foi eliminar as mesas, todo o contrario, senón volver a que alguén da Diputación recollera, unha persona técnica da Diputación recollera todas as propostas nun solo documento, sacar conclusións, pero volver a debatir esa mesa, non seguir a seguinte antes de rematar esa mesa. Por tanto, o que se transmitiu non foi o que decidimos ali. O que está dicindo Patricia non ten nada que ver ca decisión que ali se tomou, que foi reunir de novo a mesa, esa mesa, a de prevención, sacar as conclusións oportunas e logo seguir cas outras mesas. Por tanto, vamos, totalmente distinto ao que se transmite. Vale, pois eu tamén teño que decir algo sobre isto, porque precisamente o que non podemos é ter unha opinión contraria. Esa proposta de facer un documento, de sistematizar todas as aportacións que se fixeron por parte dos colectivos e levar ese documento previo á mesa, foi o plantexamento noso. E xustamente o que se acordou é que non, que todo o mundo comparecera e alegara. Entonces, ahora volvemos ao plantexamento primeiro, que era, home, a mí non me parece normal que cada un diga a súa cousa, que non haxa unha mínima sistematización e que non haxa uns mínimos puntos e ponernos a debatir outra vez sobre o que se alegou. Entonces, eu creo que non hai ningún problema. Bueno, pois non, o sea, volvemos á casilla de partida, ningún problema. Ese documento está encargado, levarase, estará encargado, urgiremos que se remate canto antes, que vayan os puntos, que dice que se hai 25 alegacións que din que hai que limpar as francas secundarias, non ten ningún sentido que haxe 25 persoas que digan o mismo. Ou que se din que hai que modificar a legislación autonómica sobre a misma, tampouco ten ningún sentido que se volva a repetir 45 veces. Entonces, bueno, pues vamos a facer ese documento que estaba xa previamente. Eu ya había dito que era un modelo para min, vamos, ou algo de experiencia en emergencias. Temos que ter, a partir das alegacións feitas, uns puntos de partida, un íter para a partir de aí discutir, ou sea, falar o que se faga. E máis, baixo o meu punto de vista, o que habría que facer era, para non redundar, era ter ese documento, pasarlo aos alegantes, por se queren facer algunha outro tipo de cousa, nun plazo breve, non tal, e levar depurado ese documento para seguir avanzando. Bueno, pois se é o que decidimos, non hai ningún problema. Vamos a decir, urgir que se termine ese documento nos términos que tal e que se reanude a mesa neses términos. E nada máis, non hai outra cousa. Bueno, sí, bueno, sí, hombre, pero nada, non hai ningún problema. Pero o que decimos que asista, pero o que non ten ningún sentido é que 45 personas digan o mismo. Vale, pois non hai ningún problema. Urgimos que se remate o documento sistematizando as aportacións de cada unha por bloques e a continuación reunimos inmediatamente as mesas e terminamos con isto, que isto tampouco hai moita máis marcera que a cárcel. Vale. Pasamos que siguiente, non? E non hai ningún cambio. Aquí sí, hai, sí.
Bueno, pois vamos ca siguiente das comisións, que é a Comisión de Informativa de Políticas Sociais. Esta a priori, pois, ten pouco contenido, máis que a primeiro a aprobación da sesión anterior, que quedaría aprobada por unanimidade. Mocións de urxencia non hai. E rogos e preguntas. Tampouco. Si, tú, non. Pois entonces esta acabámosla pronto. Quedar. Bueno, pois vamos ca siguiente, que aquí sí que hai contenido. Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. No punto primeiro do orde do día figura, como sempre, a aprobación da acta anterior, que queda aprobada por unanimidade. E no punto 2 temos a moción do Grupo Popular en defensa do termalismo terapéutico como recurso sanitario estratégico. Ten a palabra el doctor Rosendo Luis Fernández para breve exposición. Pois saudable tarde. Sí, vamos, o argumentario está a poder de todos os grupos e creo que está moi nítido e moi claro polo que puden ler. Solo un breve repaso histórico. Que dicir, ten que o termalismo é un mentor diferencial respecto a calquera outra provincia, non só de Galicia, senón de España. Cando hai 10 anos estuve repasando, porque 10 anos, como decía Kafka, é moito tempo para algunhas cousas e pouco tempo para outras moitas. Pero me acordo que era un 22 de diciembre do 2015, hai 10 anos e 2 meses, do Foro Atlántico en Vigo. Por certo, Abel Caballero presentou ese foro, pois levamos ali o que cando empezou o termalismo social, sabe moi ben o José Cerdeira, da área de benestar, pois fomos ali, inaugurou ese foro un periodista de Quintela, que foi premio ahora, Julio Rodríguez, e nos a vendida Abel Caballero. Bueno, aí empezou o termalismo social. Non vou dicir o que era o termalismo social, o que é, que foi mellorando co paso do tempo, pero que hubo unha cousa moi clara. Hai 10 anos, se recordades ben, os balnearios pechaban, chegou a setembro e tiñan que pechar. Botaban 5 ou 6 meses pechados. E gracias aos programas da Diputación, era o termalismo social, despois viñeron outros, pois se antes estaba a UCI, pois se podemos dicir, eu digo sempre, están xa en plena planta e andan vivos. Pero agora queremos un paso máis. E un paso máis basado en que a legislación sanitaria en diversos países europeos pois inclúe as terapias balnearias dentro das prestacións dos servicios nacionais de saúde e dos seus seguros médicos. En España temos un problema, que a lei 16/2003, como teñen aí, describe a estrutura do carteira de servicios sanitarios e di que dispón expresamente que non se incluirán na carteira de servicios comuns aquelas técnicas, tecnoloxías ou procedementos que tiñan coa finalidade de meras actividades de lecer, descanso, confort, etc. Exclui, polo tanto, a posibilidade de que as terapias balneares poden incorporarse á carteira común de servicios. Que isto parece un pouco paradóxico, se vedes, porque da Universidade de Santiago de Compostela temos a cátedra de hidroloxía médica. E, sin embargo, non temos da carteira de servicios complementario, pois, esta prestación. Pero tamén a propia normativa estatal permite considerar a posibilidade de incorporación nas futuras terapias a través de carteiras complementarias autonómicas. Por lo tanto, eu creo que a isto nos temos que agarrar. E para non estenderme máis, que se me estende demasiado, os acordos teño aí, en primeiro lugar, a instar a Federación Española de Municipios e Provincias, a FEN, a solicitar ao Goberno de España a supresión dese termo balneario que está no punto 4 do apartado do Real Decreto, co fin de evitar a súa equiparación con actividades de ocio e confort, o sea, que non quede só en ocio e confort, alleas a prestación sanitaria, e, en segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a realizar un estudio para
a inclusión progresiva das terapias balneares na carteira complementaria de servicio da Comunidade Autónoma, unha vez aprobado polo Goberno de España a supresión dese termo balneario no punto 4 do apartado 3. E así nos equipararíamos a países como nosos veciños e amigos portugueses, Italia, Francia, etc. E sigo dicindo o mismo. Parece paradóxico que tiñamos unha cátedra de hidroloxía médica da Universidade de Santiago de Compostela e despois non teñamos da prestación de servicios, pois, as aguas termais. Me parece, non? Creo que con isto resumo. Moi ben, perfecto, moitas gracias. Vamos por orden. Grupo mixto, non? No, perdón, Sí, quería decir, no, que esta moción parece moi acaída porque en toda Europa, todo Centro Europa, as políticas sociais e as políticas sanitarias inclúen a balneoterapia. Falemos de Alemania, de Austria e da República Checa, sin lonxe. Entón parece moi apropiada. Moi ben. Deo? Non, nada. BNG? Sí. Bueno, a nós tamén nos parece apropiado. En Ourense temos un recurso importantísimo que son os balnearios e o termalismo en xeral. Polo en valor, creo que debemos facelo. E o único que, por ahora, lle quero decir ao Partido Popular é que non se debe guiar esta moción ao avellentamento da poboación. Os balnearios tamén nos utiliza a xente nova. Entón, hai xente nova que ten enfermedades crónicas, reumáticas, sobre todo, que os balnearios lle darían, en algún caso, algunha solución. Entón, vamos a facer reserva de voto, pero, parecenos a caída. Sí. Nada máis. Ben, bueno, estando en parte de acordo co que di o compañero Rosendo, eu creo que temos diante varios retos, non? Aproveitando que se falamos de termalismo, penso que sobre todo pois o consumo local sería importante, porque eso aseguraría unha estabilidade aos propios balnearios. El fala de que saliu da UCI o modelo termal de Ourense, eu creo que ainda está con unha respiración asistida, porque a verdade que queda un longo camiño. Eu creo que hai que mudar as políticas termais que temos en Galicia, pero sobre todo na provincia de Ourense, porque eu creo que a verdade é que nos falta camiño por andar, e eu creo que o propio sector tamén nos recoñece, e eu creo que aquí onde podemos traballar todos para mudar esta situación. En todo caso, nos vamos reservar o voto. Hai pouco puden estar con compañeros seus nunha conferencia onde un maestro que é defensor dos defensores iniciais desta proposta, que seguramente os iniciais xa foron os romanos, que non vamos a descubrir agora nada, pero sí que eu creo que é unha vía na que hai que camiñar, igual que nós temos que mudar outras que podan estar na nosa man para revertir a situación do termalismo, que ainda que teña melloras puntuais, eu creo que hai que traballalo e tememos que superar varios retos. Por eso nada máis, moitas gracias. Só unhas puntualizacións, eu non farei para nada, María, de maiores nin xóvenes. Non farei para nada, pero non farei para nada, porque efectivamente enfermedades crónicas ou procesos crónicos inciden máis das persoas maiores, cabe duda, pero tamén hai persoas xóvenes con procesos crónicos. En segundo lugar, Diego, non digo nada, pero o dicen os propios balnearios. Cando chegaba setembro, pechaban. Non será por arte de maxia que agora non pecha. E iso é gracias aos diferentes programas de termalismo que a Diputación de Ourense, que a máis non se cansan de dicir que foi gracias á Diputación de Ourense, que por ahora xa están en vez de 11 da planta. Ojalá poidan estar en domicilio e tal. Iso que creemos todos, non? Bueno, pois eu aquí estendremos máis no pleno, pero, bueno, isto ven en boa medida promovido, e además non vamos a ser a única, espero, que a Diputación do Estado que aprobe esta moción, unha moción similar, vamos, a esta, porque isto surde da reunión das villas termais de toda España, da que, bueno, eu presido esa sección da Federación Española de Municipios e Provincias, e xurde do acordo de todos e, por tanto, o compromiso de todos de levalo ás súas respectivas diputacións, aos seus respectivos concellos e demais.
Isto é, sin duda, unha pedra angular de todo o proceso, é dicir, se fóramos quen de que os tratamentos termais non estuveran excluídos expresamente como están agora mesmo, o que decimos é que non que se incluyan, senón que non se proíban. Logo xa sería a segunda parte, que sería a posibilidad de incluírlos tanto na carteira nacional como na carteira autonómica. Por eso nos poñemos que a segunda parte da moción, evidentemente dicindolle tamén o legislador autonómico e a administración autonómica que incluye na carteira complementaria, pero sin dúbida ninguna isto é a pedra angular. Ahora mesmo está prohibido. Non ten ningún sentido que este prohibido a nivel de tratamentos de estética ou tratamentos similares, non? Por lo tanto, isto é absolutamente fundamental. E isto foi quen de leválo a Diputación de Ourense a esta sección española e foi quen de aprobarse por unanimidade con todos os partidos políticos, habidos e por haber ali que todo o mundo votou e fixo súa esta proposta, e por tanto creo que debemos liderala porque a partir de aí levaremos a Federación Española de Municipios e Provincias e obviamente debería ser atendida porque é un sentir mayoritario. E eu non me vou a estender no tema de vellos e novos respecto ao termalismo, simplemente recordar algúns programas como Nómadas Digitais desta termalismo para Nómadas Digitais desta Diputación, absolutamente pioneiro para lesións ou enfermedades leves tamén, ou este mesmo programa que este ano fixo que os balnearios por primeira vez, creo que, como decía Rosendo na súa historia, primeiro pasaron de setiembre a noviembre, este ano por primeira vez non cerraron en diciembre gracias a un programa de Diputación que é Ter Nadal, que é ese programa de pasar as vacacións de Nadal xuntos, e, por lo tanto, todos os balnearios que se quixeron acoller a este programa estuveron abertos e non cerraron ningún mes do ano. Efectivamente, queda camiño por andar, pero sin dúbida ninguna tamén debemos recoñecer o que se leva feita, creo que a materia de termalismo, a Diputación de Ourense, concretamente poño, porque unha vez por moitas cousas somos criticados, pero creo que neste caso non é porque o goberno deixe de gobernar, simplemente a Diputación, a política da Diputación de Ourense é copiada por as demais diputacións, porque ninguna ten para nada unha carteira de programas como a nosa Diputación. E isto, sin duda, non sería xa unha cuestión dun programa, isto sería unha cuestión de fondo, é dicir, estaríamos falando de que a eliminación desto que parece totalmente anacrónico e que todo o mundo coincide, pois deberíamoslo facer para permitir a inclusión destes tratamentos, xa digo, a nivel nacional, que creo que son de pura xusticia, e a nivel tamén, por suposto, autonómico, onde cada un teníamos que facer nas carteiras complementarias de servicios que otorgan as autonomías, cada un deberíamos facer o noso traballo. Bueno, pois simplemente para aclarar de onde ven esta moción. E digo que non vai a ser a única, debería ser en varias, espero que na maior parte das diputacións, ou así adquiriron o compromiso que estábamos ali. E además tampouco hai ninguna afán por patrimonializar esta moción. Indico. Votamos. A favor. Os demais reservan o seu voto. Venga. Ben, no punto 3, a moción de grupos socialistas para impulsar unha solución sustentable para a xestión de residuos inertes da comarca de Monterrey. O grupo socialista, portavoz Álvaro Vila. Sí, bueno, esta é unha demanda que nos chega da comarca de Monterrey sobre que se dé unha solución o menos definitiva para a xestión de residuos inertes da comarca de Monterrey. Bueno, aí ven o argumentario onde a diferencia de outros territorios non existe neste momento unha planta de tratamento para estes residuos inertes. Entón, teremos os puntos de acordo que son os seguintes. Primeiro, está a Xunta de Galicia que nos necesita as súas competencias en materia de xestión de residuos, inclúe no Plan de Residuos de Galicia unha solución específica para a comarca de Monterrey mediante a planificación e execución no menor plazo posible dun centro de xestión de residuos inertes que dé servicio aos concellos da comarca, adoptando simultaneamente as medidas necesarias para prevenir os vertidos ilegais e garantir o cumprimento da normativa ambiental vixente. Segundo punto, que a Diputación de Ourense se compromete a prestar apoio técnico e económico aos concellos da comarca de Monterrey para a xestión adecuada dos residuos inertes mentre non exista unha solución comarcal definitiva, liderando a coordinación entre os concellos afectados para estudar fórmulas de colaboración intermunicipal e incluindo na línea de apoio ás obras municipais e nos planos de cooperación criterios que contemplen o sobrecusto derivados da falta de infraestructura de xestión de residuos
inerte da comarca. Perfecto. Muy bien, vamos por el turno. Neste caso, nada. Muy bien. Democracia? Non, tampouco. PNG? Señor Cubo. Sí, moi boa tarde. Unha dúbida. Eu teño entendido que a Deputación ten un punto de acopio na comarca da Limia deste tipo de materiais inertes. Non sei se é así, en Morgade, en Xinzo. Perdón? Digo, decía que ao respecto desto, que tiña entendido, pero non o teño claro, que a Deputación ten un punto de acopio deste tipo de materiais na comarca da Limia, en Xinzo. Non hai nada disso. A Deputación... Ah, bueno, preguntaremos, porque quero dicir, habrá que aproveitar todos os recursos. É evidente de que o déficit na comarca coincidimos co Partido Socialista, e, bueno, en todo caso, en función tamén de que aclaremos isto, igual algunha emenda tamén procede poñer, de acordo? Bueno, gracias, presidente. Nós nada, imos a facer unha reserva de voto para estudialo con calma e debatiremos no pleno. ¿Alguna intervención máis? Non? Bueno, pues entonces votamos. A favor? Te iba a decir eu. Venga, os demais reservámonos o voto, non? Vale, moi ben. Moción de urxencia non hai. Está no concreto dos Sí, perdón, hai unha pregunta oral. Sí, no, quixéramos que se nos podía aclarar, porque a día de hoxe está a oficina termal do AVE, bueno, na estación do AVE en Ourense, pechada. O contrato, se non recordo máis, era de 18 meses, e leva un ano e, bueno, a día de hoxe está pechada, por lo menos a nos consta que está pechada. E queríamos saber por que... Por eso, porque está pechada. Bueno, pues non o sabía ahora mismo, eu pues, estuve, creo que a semana pasada estaba aberta. Entonces eu, ahora mismo, bueno, preguntaremos. Eu, non sei se hai algunha cousa temporal, pero que eu saiba non debería estar pechada. Pode ser algunha cousa temporal, pero eu a semana pasada vine aberta. Eso vino ahora mismo non sei, pero desde logo non hai ninguna instrucción ni nada de estar pechada. E outra pregunta? Sí. Nada, é simplemente sobre, bueno, recentemente se licitou a explotación do bardo da estación dos Peares. Entón, quixéramos saber se está resolta esa licitación e quen foi o adjudicado e se presentaron moitas empresas ou non. Sí. Aquí pode dicirlo Manolo, que é o afectado, pero creo que vamos a coincidir. Sacouse, no concurso público, pero non apareceu ninguén. Si vostede sabe de alguén como calquera dos que estamos aquí... Eu só preguntei se había... No, coño, pero estou respondendo. Oye, que eu non estou aprochando nada, por favor. Estou dicindo que quedou deserto, fixemos toda a publicidade que podemos, Manolo me consta que sí, e se alguén sabe de alguén que quere explotar o bar dos Peares, por favor, que veña xente de min ou da xerente, ou a xente do Manolo, que sei que está interesado tamén, que si Manolo. Este que atendelo. Bueno, para broma sei que non hai... Sí, trabajamos. Non, unha cousiña, se lle pode contestar a pregunta de isto. Pechou 2 días ou por unhas reformas, unhas pequenas reformas. De acordo? Que remiten a área de ver. Por unhas reformas. Pero se vou abrir ou vai ser a semana que ven. Vale, pues veña. Queda rematada a comisión. Bueno, que sea.
Vamos a la siguiente última das... El ate da igual que se repita. Sí, vale. Ahora, veña, estamos xa en directo. Vamos que a seguinte última das comisións, Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Hai nada, non? É a aprobación da acta da sesión anterior. Ok. Moción de urxencia non hai. E rogos e preguntas, teño unha pregunta do Benega. Contesto a pregunta do Benega, non? Vale. Quere facela vostede ou... Non, moi ben, sí, para que... Ten relación ca Fundación Otero Pedrallo, posto que o BNG tiña solicitado con tempo abondo, teño por aquí as comunicacións que se fixeron á propia Fundación sobre a posibilidade de facer un acto do BNG nas instalacións que ten a Fundación no Pazo de Trasalba, e foille concedida inicialmente esa solicitude. Era un acto sobre a vida e obra de Castelao, non? Porque este ano pasado foi o ano Castelao. Sorprendentemente, un par de meses despois, é dicir, 72 horas antes da celebración do acto, foi anulada esa concesión do espazo, non? Bueno, así quedou a cousa, un pouco estrana, pero sorprendémonos con que o 8 de febreiro nos encontramos con un acto do Partido Popular, ou a visita de 2 deputados do Partido Popular, por tanto, claramente un acto partidario na mesma sede desa fundación, non? Entón, bueno, o que queremos preguntar como membro do padroado é se estas cousas no padroado se teñen falado, a que criterio respondeu eso? Non, máis que se atendera a xente do Partido Popular, por que se lle negou ao Bloque Nacionalista Galego con 72 horas despois de ter concedida a sala, Bueno, pois como é facilmente entendible, a Fundación Otero Pedrallo é autónoma, ten personalidade xurídica propia, por lo tanto, capacidade de decisión, e é ela quen decide, denega ou admite. Eu creo que non son exactamente a mesma situación. Un caso é unha visita e outro caso é un acto. Desde logo non vamos a entrar. Nós non temos coñecemento nin das peticións que se fan a esta fundación, para nada, nin dunos nin doutros, nin tampouco dos criterios que se empregan por parte, neste caso, da dirección, que non da mesma. E, por lo tanto, eu creo que o que onde procede é facerlle a petición á propia fundación, que ten a xurídica propia, e que conteste ela, lóxicamente, porque é quen debe contestar. Entendo eu. Sí, ben, eso témolo claro. O único por o que traemos aquí é porque esta Deputación Provincial forma parte do padroado. Por saber se no padroado este tema se debatiu, se houve alguna posición ao respecto por parte da representación que hai da Deputación. Esta presidencia descoñece completamente se debatiu ou non o tema este, vale? Sí, dígame. Ten que ver con, bueno, supoño que ten unha explicación sinxela, pero eu me atopei. O 22 de xaneiro no Boletín Oficial da Provincia saiu publicada a convocatoria que é que se fai todos os anos, do concurso para o fomento das actividades escénicas e musicais para o ano 2026. Publicouse o 22 de xaneiro no Boletín Oficial e despois, o día 21, unha semana despois, do mesmo xaneiro, pois, a través dunha resolución, procédese á suspensión e ao peche desa convocatoria. Bueno, coa explicación de que non hai fondos. Entonces, cal é o motivo, se se vai a dotar económicamente agora ou se... Isto creo que xa falamos, evidentemente falámoslo, a cuestión é, a razón é que non hai fondos, é unha concurrencia non competitiva, é dicir, entra por orden de entrada, e cumplen os requisitos e agotaron os fondos. Cal é a situación? Bueno, pois, por que termina? Pois que termina que todo o mundo sabe que se pode solicitar as subvencións desde o primeiro momento, e o que antes se facía enero, febreiro, diciembre, agora faise todo en enero. Entonces a persoa ou a entidade ou o concello, porque somos alcaldes, que sabemos as festas que vamos a ter, e un de enero pedimos, bueno, un de enero non, no momento no que se fai a solicitude, pedimos todas do ano. E se agota, o que antes era tal, pero se piden por qué? Porque en lugar de pedir dúas ou as do primeiro trimestre, pedimos todas do ano. E pides 10, 12 os que fagan. Entonces, evidentemente, a única cuestión é se metemos máis diñeiro ou non neso.
É unha das cousas que temos que valorar. Creemos que por moito diñeiro que metamos, se metemos 100.000, vai non comer en 8 días, e se metemos outros 200.000 en 10 días. Eso está claro que como todo isto que temos que decidir é se metemos máis diñeiro ou non, pero a cuestión é esa. É que en lugar de pedir 1 a 1 ou 2 a 2, se piden 10 ou 12, ou os que fagan falta todas dun golpe. Sí. Simplemente o que acaba de decir, eu que se solicitaría é que se revise o procedimento para posteriores exercicios. Creo que hai xente que se está aproveitando un poquinho do sistema e creo que máis que meter máis cuartos, creo que se debería revisar o procedimento. Pero en que términos quere que se revise o procedimento? Porque a estas alturas todo o mundo sabemos a que xugamos. No, sí, no, pero precisamente por eso, o sea, todo o mundo sabemos a que xugamos, pero... Como dos concellos sabemos que temos que pedilo o primeiro día hábil, porque senón non collemos nada. Entonces, non sei, o sea, non engañamos a nadie. Eu creo que na resposta está a contestación á pregunta. Sí. Eu creo que hai fórmulas mellores para xestionar o tema. Eu Agradecería que fixera unha proposta. sí, eu faría a proposta. Vale. Claro, que faga unha proposta a ver como resolvemos isto, porque a ver que comisión de festa lle damos ya cal, non? Vale, algo máis? Non? Vale, queda rematado.